E marchou para baixo polaquelas escaleiras agarrándose o corremán como puido tamén. O pobriño xa non daba pa máis, pero o cheiriño aquelas croquetas, ui, dáballe vida aquilo. Ai, marchar para outro mundo, tendo na boca unha croqueta, tendo ese sabor, era como se lle adiantaran a entrada no ceo. E como puido, chegou á cociña con moitísimo traballo, levantou ali un trapo que estaba ali unha fonte, estaban debaixo as croquetas, botou a man unha croqueta e ¡bum! Sentiu que lle batían con unha espumadeira. Era a muller que lle dicía: deixas estar aí que son pro velorio. Deixas estar aí que son pro velorio, que anda unha como unha esclava toda a mañán a facer nas croquetas e non podes esperar. E dixolle el home: eu esperar, espero, o que pasa que despois se cadra xa non as probo. Dixe: bueno. Ois, pois debeu ser por aquilo das croquetas que ese día non morreu. No, e ao final a muller dixolle: veña, imos comer as croquetas. Esa non, pero daí a 5 días se puxo mal outra vez e a xente, co conto das croquetas, correrase a voz e todo o mundo, bueno, aquí, isto foi todo o mundo. Había tanta xente como aquí, non creo, pero un monte de xente alrededor na habitación, porque, bueno, como pasaron das croquetas e tal, a ver que conto pasa hoxe. E el de repente mirou que estaba ali todo o mundo, e estaba unha das fillas, outra, tiña 5 fillas, e faltaballe unha, e preguntoulle a muller: a Remedios non está por aquí? E dixo a muller: non, a Remedios mandaronlle aviso. O que pasa que sabes que viva lá no alto de Fragocelo e ten o home no mar, entón non ten que na traia. E claro, e di el: pois somente non chega a Remedios non morro. E dixo a muller: non, a ver, non, ti vai morrendo que é un traballo que queda feito. Porque aquí a xente ten a súa vida, ti tes a túa morte, pero a xente ten a súa vida, así que día que vos digo que mente non chega a Remedios, non morro. A muller incomodouse con el, dixo: sempre has de facer o mesmo, sempre has de deixalo todo para a última hora. A morte sempre se deixa para a última hora. É típico. Cando se morre? No último momento, sempre no último, cando xa non queda tempo para máis. E empezan a discutir: pero que máis che dá? Nós temos moita faena, ti vai morrendo que depois achega a túa filla, que non me dá gana, pero por que non queres? E dixo el: non quero morrer mentre non chega a miña filla, porque eu teño que comunicarvos un pedido, teño que ditarvos unha vontade que se di, onde vos tendes que comprometer a algo que vos vou pedir, e se non mo cumprides, eu non poderei descansar na eternidade. Isto é serio, de repente pensar en que descansas ou non descansas na eternidade, que a eternidade non é unha broma. Vostedes van a estar para aquí que se lle unha hora e pico, máis ou menos, e depois poden quedar a tomar algo, cousa que lle recomendo para facerlle negocio a señora aquela. Iso non é nada, unha hora e pico. E a xente ten a idade que ten, pero a eternidade non é unha broma, descansar ou non descansar. Eu non sei como lle explicaron a vostedes o da eternidade, pero a mí me explicaron dunha maneira que me quedou un arrepío no corpo. Chegou un cura ali a nosa parroquia, San Paio de Navia, en Vigo, subiu o púlpito, estábamos un monte de nenos, así como aquí, pero todos nenos e nenas, e dixo: queridísimos hermanos todos en Cristo, os voy a explicar el concepto de la eternidad y lo voy a hacer de una manera que vuestros entendimientos aún inmaduros lo puedan comprender. Pensad, queridos niños, en un planeta 1.000.000 de veces más grande que el planeta Tierra. A Terra xa é grande, sobre todo para un neniño pequeniño. A Terra, pois 1.000.000 de veces máis grande. Eu fixen como un zoom, saben o zoom destas cámaras fotográficas? Que abres, zoom, un zoom inmenso, un grandísimo angular. Logrei pensar en el planeta 1.000.000 de veces más grande que el planeta Tierra. Antón dio cura: pensad ahora, queridos niños, en un pajarillo 1.000.000 de veces más pequeño que un gorrioncillo. Me cajo na que eu tiña o zoom aberto a tope para pensar no planeta 1.000.000 de veces más grande que el planeta Tierra. De repente zoom ao contrario, veña, pim, zoom, cheguei a Terra, zoom, el pajarillo, el gorrioncillo 1.000.000 de veces más pequeño. Eu logrei visualizar un punto ínfimo aí no meu pensamento. Era el pajarillo 1.000.000 de veces máis pequeño que un gorrioncillo. Entón sinto alguén, un compañeiro meu que lle chamaba Manolo Petello,
que me bate así, pim, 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 cun cóbado, que me di, Cándido, Cándido, que pasa? Dime el, disculpen que utilice estas palabras, pero foron as que ele utilizou, díxome, Cándido, como serán, non sei que me vai dicir isto diante dos rapaces, pero os rapaces hoxe están curados de espantos, como serán os collóns dese pajarillo 1.000.000 de veces máis pequeño que un gordoncillo, sobre todo cando se mete na agua de Samir a bañarse. Dicía o tipo, se eu me cago na Manolo, pero en que cousas pensas? Como se deu papel? Hai xente que pensa nunhas cousas, como se deu papel?